Ben, agora o que imos facer é normalizar o son de toda a nosa pista. Por que imos normalizalo? Que é normalizar? A ver, cando gravamos, ao falar utilizamos, facemos moitos picos de entoación, picos moi altos e picos moi baixos, non? Entón, para que quede un audio máis homoxéneo, o que imos facer é normalizalo, para que non se marquen tanto os picos, tanto altos como baixos. Que é o que facemos? Pois seleccionamos. Fixadevos que parece que hai dúas pistas. A ver, son a mesma pista. Que é o que pasa? Que este audio vai sair en estéreo por dúas canles, dereita e esquerda. Entón, por eso aparecen aquí como dúas pistas, pero en realidade é o mesmo audio, vale? Ben, unha vez que temos isto seleccionado, imos a efecto, que o tedes aquí arriba, vale? Vedes, aquí está efecto, despregamos e sae volume, compresión. Pois imos a normalizar. Damos a normalizar, o programa xa trae uns axustes determinados, mantemos eses axustes e damos de aplicar. Vedes que cambiou un pouquiño. Veña, imos ver como quedou o volume. Para reproducilo, eu teño que situarme na parte na que eu queira. E a partir de aí empezará a reproducirse a pista, dándolle a play. Si pico aquí, sáeme esta raíña aquí, que quere dicir que empezará a reproducirse a pista a partir deste punto. Si lle dou aquí, a pista empeza a reproducirse agora a partir deste outro, non? Entón, imos para o inicio, pero como aquí teño moito silencio, pois voume por xusto aquí, a ver como quedou o audio. O medo, cando o corvo da noite se pousaba nas derradeiras Vale, luz del... aí está. Entón tratou de igualar todo o son. Tamén o que se pode facer, vou a editar, desfacer normalización e agora volvo a seleccionar, que xa me quedou seleccionado, e vou a efecto, e en efecto busco volume e compresión e aquí vou a compresor. Vedes? Ben, pico en compresor e sáeme pois un montón de unha chea de opcións nas que non nos imos meter porque isto implica bastante complexidade. Pero se lle damos a valores predefinidos e axustes, e despois volvemos picar outra vez en valores predefinidos orixinais, vedes que por aquí abaixo apareceme podcast radio. Como nós imos facer podcast para a nosa radio, pois vamos lle dar aí. Pin. E aplico. Vedes? Entón xa tratou o programa de adaptar a miña pista ao volumen que debería ter un podcast. Imos ver. Picamos aquí, bueno, un poquinho máis adiante porque isto é silencio e damos a play. O medo, cando o corvo da noite Bueno, se pousaba. damos por suposto que este é o volumen ideal. Despois o volumen tamén se pode modificar aquí, na barra lateral esquerda, neste circuliño. Baixamos, subimos. Pero eu casi prefiro deixalo así, pero vos, se queredes cambiar algún son puntual, vale? Despois digo vos como se selecciona unha parte da pista, podedes baixar e subir aquí o volume. Ben, imos facer agora outra cousiña. Resulta que moitas veces cando gravamos hai ruídos de fondo. A ver, se os ruídos de fondo pois, son moi intensos, obviamente é moi difícil eliminalos, pero máis ou menos así pequenos ruídos sí que se poden eliminar. Como se fai iso? Pois, como vos dixen, tedes que empezar sempre unha grabación con silencio, vale? Precisamente para usar ese silencio, que é ruído de fondo cero, para levalo ao resto da grabación. Entón, vedes aquí, este é o inicio do meu audio, no que hai silencio, é dicir, cero ruído de fondo, selecciono isto, vou a efecto, en efecto busco reducción de ruído e reparación, vou a redución de ruído e doulle a obter perfil. Unha vez que lle dou a obter perfil, pechas a ventá. Iso quere dicir que o propio programa, o Audacity, está
como memorizando este patrón de cero ruido de fondo. Entón, unha vez que xa o ten memorizado, selecciono toda a pista, vou outra vez a efecto, de novo a reducción de ruido e reparación, reducción de ruido e agora doulle a aceptar. Entón, o que fixo foi eliminar eses ruidos de fondo que poden chegar a molestar na propia grabación. E agora xa podemos recortar. E agora imos cortar, unha vez que reducimos o ruido, imos cortar todo este silencio que temos aquí na entrada. Entón, selecciono así, e unha vez que selecciono, doulle a delete, é dicir, a frechiña que significa borrado no teclado do ordenador. Pan, aí estamos. Ben. Outra cousiña que imos facer é incorporar un audio de música. Pois veña, importamos aquí, importar audio, vale? E eu escollín, pois, esta música moi triste, vale? Que lle pega moi ben o poema de angustia e pesimista que trata de transmitir medo, vale? Entón sempre hai que escoller moi ben a música, o contido, as emocións, os sentimentos que transmite o poema. Aquí teño a música, vale? E aquí teño o recitado. Perfecto. Entón vou pasar, procurade sempre por a música arriba, vedes como arrastro, e deixo abaixo o meu audio. Ben, agora vedes que a música ocupa moitísimo máis que o audio. Entón o que facemos? Pómonos aquí, vale? Moi fácil. E entón, podo situarme aquí, seleccionar isto ou eliminar, ou directamente, sitúome con, vedes a raíña amarela, pico aí, nesa raíña amarela, vou a editar, bloques de audio, dividir, vale? Unha vez que divido, se vos fixades, que se me sitúo aquí na esquiniña, vale? Aparéceme como un corchete. Ese corchete permíteme desplazar o que cortei, separalo, para que me quede claro do que cortei, e agora selecciono e borro, elimino, xa está. Ben, situémonos agora ao inicio, vale? Aí, bueno, vamos xusto no inicio, damos a play. O medo, cando o corvo da noite Vedes que a música está altísima, entón hai que baixarlle a música. Entón, selecciona a música, que está na parte superior, vale? Porque quero que se me escoite a voz. Entón, pódolle baixar aquí directamente, vale? Neste menos, fixadevos, voulle baixar aí directamente e agora, veña, doulle o inicio e a ver como se oe. o medo, cando o corvo Vedes que da xa lle noite baixei se bastante, pousaba. non? Se quero subirlle porque me parece que está moi baixo, doulle outra vez a esta rodiña cara adiante, onde está o máis. Aí xogades vos ata que me quede co volume que a mí me gusta. Outra maneira de facelo, quizás máis profesional, onde hai que meter parámetros numéricos, consiste en volver outra vez seleccionar, ir a efecto, en efecto vou a volume e compresión, e aquí vou a limitador, vale? E aquí vou pondo os valores que eu quero, vale? Pero eu xa digo que prefiro facelo aquí porque me resulta moito máis doado, non? Entón vou adaptando o volume que a mí me parece oportuno. Ben, fixadevos agora que ben soa. O medo, cando o corvo da noite se Vedes? pousaba. Queda así moi derradeiras baixiña luces do esa folclore. música. Ben, outro xeito de baixar o volumen das miñas pistas consiste en seleccionar a pista, sempre hai que seleccionar, como xa vimos, vale? Despois vou a efecto, vou a volumen e comprensión e aquí vou a amplificar. E aquí podo, vedes, baixarlle, subirlle o volumen, podo, vamos, cambiar estes parámetros como eu queira. Ou darlle a valores predefinidos e axustes,
gardar valores predefinidos orixinais, valores predeterminados e aplicar. E aí me quedaría, bueno, pois cos valores que trae o programa, vale? Pero se non vos en amplificar, podedes subir e baixar o volumen como queirades.